Eu chamo-me Manuel Sotelo e ando 2 anos ao Gran Sur. A nadie lle gusta, a mí non me gustaba ir ao mar, pero era o que había. Daquela non había outra cousa. Eu cando salín do colegio xa fun para o mar. Empecé aquí á Sardiña, con 16 anos. Despois fun para o Gran Sur, con 23. O mar é duro. Non lle aconsello a nadie. Non lle aconsello a nadie. Que ali había moito mal tempo, non se podía traballar ben. Había que hasta incluso amarrarse na cama para non caer abaixo. Houve unha marea que tivemos, un susto, entrou, os barcos eran abertos. Entraba o mar por un costado e se salía polo outro. E nós estábamos abrindo o peixe, que había que limpiálo. Levounos, mandounos a todos polo arrasto, pola cubierta. Un aparello que estaba ali de repuesto trincado, estaba no mar. As tapas das bodegas, que chamaban as escotillas, esas voaron polo aire. Estaban trincadas, Sentías medo, non? O mar era moi bravo, había moito oleaje. Entón, claro, tese pánico. Si, o Gran Sur é moi duro. Ando en Canadá tamén lle chega ben. Pero eu onde máis medo pasei foi aí no Gran Sur. Botei 2 anos e non quixen saber máis. Alá teñen quedado moita xente. Ten habido barcos que ten vido sin 4 homes. No inverno era raro que non quedara algún alá. Nós tivemos a punta que la ves, pero tivemos suerte. É triste. O mar como decía, un debía ser para os peixes. Nada máis, hai que arriesgar a vida moitas veces, miras a morte aos ollos Eu xa quería coller un oficio en terra e quedar en terra, non ir máis. Pero en terra daquela tampouco non ganabas moito, onde ganabas algo é no mar. Tiñas que arriesgarte, pero seguín. Hasta os 55. Tei 40 anos, mira.